Tal día como hoxe do ano 1975, morría asasinado polas costas pola policía española o militante nacionalista Moncho Reboiras. Xosé Ramón Reboiras Noia naceu no ano 1950 na parroquia de Imo, Dodro, mas moi novo foi coa súa familia para Vigo, para buscar un futuro mellor. En Vigo, cursou o bacharelato, traballou no bar dos pais, traballou tamén na construción ou, grazas aos seus estudos, puido traballar en varios asteleiros. Reboiras, quen sofrera acoso por falar galego, tomou conciencia política dende moi novo e así decidiu dar paso cara a militancia nacionalista, integrándose na Unión do Pobo Galego, na UPG, de quen fixo parte do seu comité central. A súa participación na folga revolucionaria do ano 1972 fixo que perdera a bolsa de traballo en Barreras. Posteriormente, traballou tanto en Astano, Ferrol como na Coruña. Xa de cheo na organización política do nacionalismo, levou adiante o impulso da Fronte Cultural, mais tamén dos distintos grupos sindicais. De feito, Reboiras fixo parte do boicot ás eleccións sindicais convocado polo Sindicato Vertical. Algo importantísimo é que levou adiante os xérmolos sindicais do que hoxe é a CIGA. Por suposto, Moncho Reboiras fixo parte da fronte militar, que levou adiante numerosas incautacións para poder facer actividade política na clandestinidade. O 12 de agosto do ano 1975, a Brigada Político-Social, nun operativo de máis de 300 policías, rodeou a súa casa no barrio Ferrolán de Canido, onde estaba xunto a outros militantes como Elvira Souto ou Xan Carballo. Reboiras foi asasinado no número 27 da Rúa da Terra cando tentaba fuxir, recibindo numerosos tiros polas costas.